Bueno, estamos aquí a piques de comenzar este terceiro e cuarto posto senior femenina con Lara e con Maya, xogadores dos equipos que se enfrentan agora, CEC Lavadores Vigo e AD Carballal. E bueno, Lara, contanos un pouquiño. Onte un enfrentamento contra o Cangas bastante duro aí, que se rompeu nos últimos 5-10 minutos. Nada, contanos, como está o equipo? Nada, fue un partido bastante intenso, de correr mucho, dimos lo que pudimos y al final no se pudo. Hoy venimos a competir y pues a darlo todo. A verdade é que vimos unha moi boa versión da Asociación Deportiva Carballal. Maya, pola vosa parte, enfrontamento contra o Xiria, contra o equipo de casa. Contanos un pouco. Pois creo que empezamos con bo pé, unha boa primeira parte, mas xogar en casa é complicado, vemos que o Xiria foi bastante superior na segunda parte, apretou, pois nada, vimos aquí a xogar o terceiro e cuarto posto con moitas ganas. O que dicíamos foi un ratiño que dicía Lara tamén. Este enfrontamento son dous equipos moi fortes que o van dar todo agora nesta pista e nada, rematar un poquinho con sabor de boca, verdad, rapazas? No. Rematar o partido con un bo sabor de boca, o sea, esta Final Four. Sí, claro, nosotras con darlo todo y llegar hasta aquí, la verdad que es un gran premio. Y nada, dejarnos la piel y el resultado que sea el que Dios quiera. Vos tamén, non, Maya? Dalo todo aquí nesta terceiro e cuarto posto. Efectivamente, vemos a desearnos con bo sabor e a competir. Pois nada, moitísima sorte as dúas e vémonos agora neste inicio de partido. Moi bons días e benvidos de novo a este pabellón Vila de Noia. Xa traga a disputa do primeiro encontro que enfrontaba o Guardés e os 6 do Nadal para esa consecución do terceiro e cuarto posto masculino. Vamos agora ca categoría femenina dura. Sí, creo que, bueno, ahora esperamos un bo encontro, dous equipos moi xóvenes, lavadores con máis experiencia en competicións altas. Bueno, creo que vai ser un interesante encontro para bueno, pues un reto novo para Carballal. Lavadores, como comentaba ahora a súa xogadora, quere redimirse dese partido de onte contra o Xiria e, bueno, anunciaban, non, as dúas xogadoras que os equipos están motivados. Comenzan as presentacións. Bos días a todos e a todas, de novo estamos aquí no terceiro e cuarto posto senior femenino que enfrontará os equipos AD Carballal, que xogará como local, e CEC Lavadores Vigo. Comezamos coa presentación do CEC Lavadores Vigo, co número 7, Raquel Sandomé. 9, Candela Franco. 10, Alexandra Valde. 11, Antía Fernández. 13, Paula Alonso. 15, Sonia Rodríguez. 16, Uxía Ferreiro. 17, Naira González. 19, Maya Moledo. 26, Mara González. 27, Marta Rodríguez. 39, Raquel Santos. E 91, Uxía González. Adestrador, Anxo Otero. Axudante de adestrador, Juan Lampón. Oficial, Mabel Martínez. E oficial, Juan Manuel Costas. Por parte da Asociación Deportiva Carballal forman 1, Paula Comendador. 2, Sara Pereira. 3, Area Martínez. 4, Uxía Dieste. 6, Adriana Rial. 7, Adriana Montenegro. 8, Ainés Roca. 9, Eva Fernández. 11, Lara Fabián. 14, Nerea Arias. 15, Isis Moreno. 17, Lara Docampo. 28, Marta Lima. 19, Uxía Alonso. Adestrador, Sergio Mayo. Axudante adestrador, Pablo López. Oficial, Marcelino Pérez. Árbitros que dirixirán este encontro, Pablo Barreiro e Renzo Martín. Anotador e cronometrador do encontro, Francisco Camiño, Paula Calvete. Delegado federativo, Alberto Rodríguez. Moita sorte a disfrutar deste encontro. Pois feitas as presentacións de todos os protagonistas, tanto xogadoras
cuerpos técnicos, árbitros, anotadores, cronometradores e delegado federativo de Ubra de novo. Aparte da faceta anímica que sempre é importante neste tipo de partidos, cal crees que pode ser tamén unha das claves para que ou Carballal ou Lavadores se leve hoxe o encontro? Bueno, o que comentábamos tamén no anterior encontro, non? Creo que Lavadores ten un plantel máis amplio para establecer unha mellor rotación, sobre todo no desgaste da primeira línea, que onte Carballal vimos como con Cangas ao final do encontro se puido resentir un pouco, ver como se recuperaron as xogadoras para poder facer un bo esforzo hoxe. Eu creo que será unha das chaves. Pois xa vemos aí esa imaxe da alineación do Carballal, preparándose aquí tamén, aínda que non o podedes ver en pantalla, as xogadoras do Lavadores. Pois seguro vamos a ver un encontro tamén rápido, porque os dous adestradores lles gusta o balonmán rápido, non que sexa un encontro movido. Bueno, vamos a ver tamén como responden as pernas no día de hoxe, sobre todo nas xogadoras de Carballal, polo que decías, non? Porque levan máis minutos, non, sobre todo co partido de onte, que foi bastante intenso. Sí, foi intenso tamén, bueno, o feito de que o Lavadores tuvese menos tempo de recuperación para o partido, creo que a segunda metade que se puido vivir onte na semifinal entre Lavadores e Xiria, moitísima máis intensidade, que como puido rematar o partido entre Cangas e Carballal tamén pode pasar factura nas xogadoras de Lavadores. Entonces, bueno, creo que comentas, non? Creo que será un partido interesante, dinámico, moi veloz, e seguro que nos vamos a divertir moito. Pois esperemos que así sexa. Están xa preparándose as xogadoras dos dous conxuntos. Vemos que o Carballal vai vestir esa indumentaria amarela. Temos en pantalla a Paula, que fixo un moi bo partido, a porteira do Carballal. O resto das súas compañeiras, Sergio Mayo, adestrador, tamén dando certas indicacións aí as xogadoras do banquillo e as axudantes do Calvo Xiria, que están aí preparadas tamén para entrar en pista cando sexa necesario. Vai arrancar o partido nuns instantes. Arranca con ese pitido o encontro. Bueno, vemos tamén, igual que onte, o ter aí un par de xogadoras que Sara, que onte estaba facendo labores de segunda, están de exterior. Temos a Marta aí no segundo. Lavadores xa imprimindo tamén ritmo, non? Sí, velocidade, o sea, un bo primeiro ataque, velocidade, separar a zona central e búsqueda do un para un. Bueno, vemos un pouco a volta do extremo, vemos moito dinamismo, como xa tiñamos anunciado. Aí vai Uxía de novo, Maya, que executou un lanzamento, a verdad que moi ben escollido, unha magua que petara na madeira. Vamos a ver agora aí o Carballal como responde, que ven aí esa trayectoria ao centro por parte de Lara. Bueno, moi ben aí Alexandra tamén plantada con Paula, que onte fixeron un moi bo partido en defensa, as dúas defensoras centrales do Lavadores. Vamos a ver que tal están hoxe. Sí, bueno, vemos que creo que son 6 ceros diferentes, non? Tanto de Carballal como de Lavadores. Estas Lavadores moito máis cerradiño, tamén froito das condicións físicas que ten Carballal. É un Carballal que ofrecerá moito máis risco, non? Na defensa, nas súas presións. Pois primer lanzamento de Marta, que vai o pau por parte do Carballal. E Alexandra, antes de facer o cambio con Maya, que intentaba filtrar este balón a Paula. Vamos a ver agora Mara aí que busca entre 1 e 2. Vai Raquel, esa vaselina que se lle escapa. Típicas imprecisións tamén non dun partido deste estilo, sobre todo nos primeiros minutos. Sí, vemos a ver quen rompe este 0-0, pero bueno, vemos que as xogadoras están moi animadas. Seguro que
que, bueno, pues, igual que pasou no encontro co masculino, tamén este partido proporcionará de moita rotación ao encontro parte dos adestradores, iso fará que o nivel sexa altamente competido. Aí Eva que quería filtrar ese balón, o colle Uxía. Ollo que onte foi un auténtico puñal, Sonia. Pois aí o temos. Aí o temos. E vaya parada de Paula Comendador, porteira do Carballal. E decíamos que onte, Sonia, foi ao principio do partido sobre todo un pesadelo po Xiria en ataque e en defensa polos 3 ou 4 repliegues que fixo. Ollo aí. Ollo Uxía que se puido facer daño. Vemos aquí a repetición. Aí vemos como sí, unha pequena torcedura. Pregúntalle Panchi se está ben, dícelle que sí. E vamos aí a ver os 7 metros de Nerea, quen gana moi ben a Uxía para poder transformar este primer gol do encontro. Aí Alexandra para Uxía de novo, que sigue para Mara para Raquel aí, e que ben definiu ahora sen aderezo. Antes foi fora e ahora dixo pois non. Bo contragol pasando extremo ao saque de centro e proporcionando esa continuidade hacia o 3-2 en zona exterior e permitiu marcar gol ao Lavadores. Move bola agora o Carballal, Nerea que xoga con Eva, un balón para Sara. Miramos aí de novo a Lara, ollo que Nerea salta. Penso que lle estorbou un poquinho, ollo Sonia de novo. Marcan os colexados, penso que lle estorbou un pouquiño que Uxía estuvera dentro da área, non? Aí nese último lanzamento do xogador ao Carballal. Sí, eu creo que, bueno, puido tamén pitar ese 7 metros, non? A xogadora non lanzou cómoda, pero, bueno, non interpretou o colexiado e tamén para ele está iniciando o encontro. Vemos aí de novo, vemos que va a buscar un para Lara, que lle devolve aí a Sara, que ven xogado para fora. Esta xogadora ten unha moi boa finta, o decía, o comentabas onte, non? Con ese segundo paso, non? Da finta. Finta punto débil, ese segundo paso lateral, a verdade é que é moi perigoso, moi difícil de defender, se non o anticipas. Bueno, é boa xogadora porque se o anticipas tamén sabes sair a punto forte. Bueno, pues aí terá que estar atento máis os Lavadores. Superioridade para o Carballal, que chega cara ao extremo. Balón para Eva de novo, que quere xogar, parada da porteira do Lavadores de Uxía. Mirábamos aí en imaxen a Sergio Mayo, como lle decía, que soltara o balón cara ao lateral, non? Para que seguir un pouquiño. Sempre reclamamos os adestradores eso de un pase máis, bueno, pues... Sale Raquel, o lateral dereito do Lavadores, seguramente por todo o que ten que ver cos cambios de defensa, e que ben busca a xogadora que marca. Gol en inferioridade numérica para o Lavadores, bo contragol. Que ben Sara. Moi bo gol neste contragol. Nos como Lavadores ataca 5 contra 6, mantén a porteira na pista. Onte Carballal xa tuvo problemas nas situacións de defensa en superioridade con Cangas, que foi un factor determinante para que Cangas ganase o partido. Vemos ver se hoxe son capaces de defender mellor este 5 contra 6. Comentaba tamén Pablo onte no partido do Xiria que non sabía que pasaba, que cando os equipos xogaban con 5 movíanse todos moito máis. Sí, moitas veces falamos, non? Xa, máis que moverse, ter esta agresividade a hora de facer os uns contra uns, o feito de ter un home menos, unha muller menos na pista. Cando tes que xogar, parece que xogas con 120% a hora de fazer un contra un. Eso, bueno, pues, as defensas van moitas veces ao límite. Bueno, o eterno debate, non? Si quitar o porteiro, si non quitalo. Iso está causando moita polémica, non nos vamos a meternos neses jardíns. E vemos como entra xa Paula, pivote do Lavadores, para recuperar un nesta inferioridade do Lavadores. 2-1, perdón, polo gol de Sara, efectivamente. Vemos que Uxía ahora colle o lateral dereito, que ven para Paula ese balón. Ollo, parece que foi na cara
Sí, son lanzamentos moi cercanos desde 6 metros polos que está optando cercanos ao corpo da porteira, os que está optando Lavadores. E bueno, a verdad que xa onte fixo un gran partido Paula e hoxe está volvendo a mosar. Que ven aí a defensa do Lavadores, Alexandra e Paula. A verdad que se entenden moi ben estas dúas xogadoras. Están moi ben flancadas agora mesmo tanto por Mara como por Uxía, pero teñen un 6-0 moi duro. Vemos aí Uxía, que quería coller ese balón, non puido a porteira do Lavadores. Vemos aí o golpe franco que se vai executar. Casi 7 minutos e medio de partido, 3-2, un ritmo máis movido, máis atractivo quizás que o partido anterior, que foi un poquinho de menos a máis. Sí, esperábamos, non, que este encontro fose máis movido pola proposta de xogo dos dous equipos. E agora un auténtico golazo por parte do Carballal agora. Non dudou ni un instante aí en levantarse Lara para transformar. Tamén deberon de falar, non? Antes falábamos na semifinal da falta de lanzamento exterior que moitas veces desatasca o posible ataque. E agora, pois, arriscando un pouquiño, venlle moi ben ter máis riqueza no xogo do ataque a Carballal e que as xogadoras se atrevan a facer este tipo de lanzamentos. Ataca Mara con Maya. De novo, moi ben ese intento de amago e pase ca esquerda. Que importante utilizar a man esquerda para un xogador diestro e viceversa, non? Ter esa... Sí, bueno, é importante a hora dos uns contra uns saber utilizar o brazo con balón e o brazo sen balón e ter eses pases cercanos, non? Porque si que os pases cando son ca man máis débil, pois cando xa collen certa distancia son, inda que domines, teñen certa dificultade. Vemos agora como Carballal ataca con Sara aí, que fai ese pequeniño amago para poder entrar, pero Uxía xa adiviñou as intencións da xogadora do conxunto que hoxe xoga de amarelo. Un minuto ben plantado, a verdad que a Lavadores un poquito menos, quizás menos contundente, ¿no?, que onte, porque tamén é algo lóxico, pero as dúas defensas están facendo unha moi boa disposición, a verdad. Sí, Lavadores está xogando moito cas disuasións, ofrecéndolle orientacións a xogadoras de Carballal, aproveitando esta superioridade física. E vemos como teñen un pouquiña salida e deixanlle xogar cerca dos 9 metros, non lles importa. E bueno, creo que iso tamén cambiaron un pouco con respecto ao partido de onte, pero pola preparación deste encontro, non, polo rival. Vemos aí como sube o balón en Lara. Con calma a xogadora que sale de do banquillo. Que ten, a verdad que Carballal ten unha primeira línea moi polivalente. Todas as xogadoras poden estar en calquera dos postos. E tamén teñen todas moi claro que é o que teñen que facer. Aí vai Nerea, que se levanta. E moi ben aí ese blocaxe de Alexandra, que detivo a maiores Uxía. Subo o balón ao Lavadores. E agora ten aí que ben Uxía, esa salida ao punto débil, moi ben defendido por parte de outro Uxía. E agora Eva está facendo no contragol do Lavadores, se está quedando aí de avanzada para frenar, non? Esas acometidas tanto de Uxía, de Mara, que poden facer bastante dano. Sí, creo que optou tamén un pouco por ese gol que encaixaron a raíz do contragol do extremo, de facer ese balance hacia o avanzado, tamén tendo o cambio nesta zona, o cambio ataque-defensa, e optar por dificultarlle a mobilidade de balón na transición. Pois moi ben agora, continuado ese balón polas xogadoras do Lavadores, cara a súa compañeira Sonia, que rouba o lanzamento por unha nova parada de Paula. Pues vamos a ver agora que planteo Carballal. Vamos aí con un par de minutos co electrónico parado neses 4 goles para Carballal, eses 2 goles para Lavadores. E a ver con que nos sorprende agora o equipo que hoxe xoga como local.
Se o balón de antes e tiñamos que pôr un asa, a este de momento temos que empezar a encargala, porque están aí, lanzamento, están a perder bastantes balóns, ou a non collelos, non, de xeito correcto. Sí, en parte por eso que comentábamos da defensa de Lavadores, non? Está dificultando a través das orientacións a mobilidade. Bueno, es que é difícil manter un ritmo alto de xogo de ataque se non se colle o balón, non? Vemos aí que volve Maya a pista, mandando a central, fai que Sonia circule, finta punto forte, traslado balón cara extremo, volve Mara de novo a buscar, que ven aí, estaba buscando xa o tiro, se tiña preparado o brazo. Eso suele pasar moitas veces ao extremo, que está xa co lanzamento na cabeza e moitas veces a mala recepción, non? Neste caso pasou yo mismo a Sofía. Imos... Non, perdón, a Maya. Vemos ahora tamén, bueno, as xogadoras dos Lavadores que van movendo banquillo, non? Panchi vai mandando xogadoras a quentar para ir facendo esas rotacións. Sí, tamén foi todo o atasco que están tendo no ataque posicional. Entendo que Panchi querrá buscar algunha solución. Que ven ese amago de pase, ollo que ao mellor vemos unha solicitud de tempo morto por parte do adestrador dos Lavadores. Porque a verdade é que o que dis, está bastante tempo atascado neses dous goles o conxunto vigués, que ten aquí a súa parroquia animando. E vai Mara de novo, parece un para un Maya, que ven seguido cara a Uxía, moi ben xogado. Bo gol. Vamos a Rutenca no ataque posicional, ese desdobramento lateral aberto. Que agora emplean moitos equipos. E vamos a ver se, bueno, se con este goliño pues collen un pouquiño de sensacións tamén as xogadoras. E van asentando máis no encontro. Escápaselle o balón aí. Balón para a porteira. Escapouselle aí esa recepción a Marta, xogadora do Carballal. Que sube a Alexandra para Uxía. De novo, a ver se Uxía busca aí ese corte de pivote. Tiña compañeira sola, moi sola. Estaba se lamentando Panchi. E vaya parada de Paula de novo. Balón para Mara. Moi ben ese rexeite que colle a xogadora dos Lavadores para lonxar o fondo da rede. E por o 5-4 no marcador. Os rexeites que xa no partido anterior foron chave moitas veces para desatascar. Creo que as defensas aí teñen que saber dar ese pasiño atrás cando hai un lanzamento e non tanto quizás subir rápido o contragolpe. Primeiro hai que ter o balón. Que importante ter ese coñecemento, que ven Sara, quizás ese pase hubiera ido mellor en bote. Ollo que ven o pase tamén da porteira Uxía cara a súa compañeira Sonia. Cuarto balón, Aerolíneas para Sonia. A verdad que ten moi ben traballado esta situación, xa é un clásico no Lavadores. Contragolpe, primeira oleada de Sonia. E dun 5-2 que pasamos a un 5-5. Sí, estábamos a falar do tempo morto e mira. Que por certo non o poden desmirar, ou mellor non o apreciandes, pero Panchi sí que despois dese gol, que foi o quinto gol do Carballal, colleu a cartulina para solicitalo, pero pois o mellor as súas xogadoras o miraron e dixeron: "Oi, non queremos que nos diga nada, vamos a pornos as pilas". E vamos a ver agora de novo Mara, que filtra balón cara a Raquel, que ahora sí é quen de batir polo corto a Paula. E a ver se non se torna ahora, ¿no?, que pide tempo morto Sergio Mayo, ou despois deste 4-0 de parcial. Saliu Isis aquí no lateral dereito, xogadora zurda, colle Sara ao centro, e vemos que vai Eva o lateral esquerdo. Vamos a ver como xoga ese 2-2 Sara. Busca Eva, Isis, ese balón, márchase.
Querían... Non parecía que había tocado un xogador do Lavadores. Non sei, desde acá arriba, a verdad que non aprecio tampouco moi ben se quen lle toca. Boa disuasión no impar ante a superioridade xerada por Lavadores e recuperación de balón para Carballal. Vamos ver agora. Despois de algunha imprecisión agora os equipos penso que se están tanteando un pouco máis para ver como poden ir funcionando. E aí Sara que marca o procedimento para tentar conseguir o empate. Vai Isis. Moi ben a defensa do Lavadores, moi ben Alessandra agora. Eva que pecou o ollo aí a Nerea. Moi bo gol dende o extremo para Nerea. Un contra un, moi cerradiña. E Nerea que ten ese tipo de accións, que busca ela moito un para un, que ven Mara con ese pase que a esquerda. Falábamos antes de dominar ese tipo, que ven agora dese un para un Naira. E está moi ben ter esa polivalencia dende o extremo, non? Un extremo que teña non só capacidade para definir, sino que ademais sepa ter a responsabilidade de xogar ese uns contra uns, ou incluso pois, salir por fora e ter capacidade de lanzamento en zonas cercanas a 9 metros, non? Isis que filtra o balón a Nerea, que está con confianza e canta confianza porque llevareou aí o lanzamento, buscou esa zona do bolsillo que lle chaman para aloxar o balón ao fondo de rede e continuar co empate a 7. E Alexandra que para o balón e fan os cambios pertinentes para que entre de novo Maya a pista. Vemos aí un novo ataque. Tamén Sergio Mayo movendo o banquillo porque entra Lara a xogar e ese pase que quiso coller Mara pero que iba a cara a Raquel. Maya de novo, filtra bola, moi ben a man. Ollo que sale moi rápido Carballal. Está preparada Eva, que está sola, que colle o centro, que finta. Moi ben a definición da xogadora do Carballal. Bueno, unha racha positiva agora para o Carballal e o encontro que ten un intercambio de golpes para un ou para outro equipo moi interesante para o espectador. E vemos que entra en pista Adriana Rial, ex xogadora de Cangas, que onte fixo vaya golazo de Malla agora, que onte fixo un moi bo partido a extremo esquerda, sobre todo nos contraataques a nivel ofensivo estuvo moi acertada. E vamos a ver que nos pode ofrecer no día de hoxe. Sí, establecendo unha rotación diferente a de onte, non? Para que todas as xogadoras de primeira línea poidan ter o descanso suficiente. Ollo, non é Sonia, pero como se o fora, tiñan todo preparado entre Marta e Uxía para conseguir aí ese gol que lle supuxera estar un por riba, pero non deron conectado ben. Teñeno ben traballado e moitas veces sácalle de moitos apuros esa situación de saque longo, pero a verdad que hoxe non está a ter a efectividade de outros días, non? Ollo, ese balón deu por la parte inferior da rodilla. Recordamos que sanciona se o pé cando o balón da rodilla cara abaixo. Onte hubo acción aí no partido que o balón deu no muslo dun xogador e a grada solicitaba e incluso algún xogador pedía pé, non? Recordamos que iso é da rodilla para baixo. E ollo, que onte tamén me fixeron unha puntualización a nivel arbitral que dixemos mal desde aquí, queremos corrixir, que pasou nun dos encontros masculinos da mañán. Cando o árbitro está fora da pista non se considera, no caso de que lle dé o balón, non se considera como parte da pista, pero se está entrando e lle dá ese balón, considerase como un poste. Onte hubo unha acción que foi un erro no momento do partido que nós narramos o contrario e non queremos causarlle tampouco aos espectadores unha confusión a nivel reglamentario. Moi ben puntualizado, hai que admitir tamén, non, cando nos equivocamos e os colexiados tamén están para ensinarnos, non, que quen
Que é mellor que eles que saben o reglamento, non? Pois unha moi boa falta en ataque que acabamos de ver que sacou Adriana Rial. E aí que ven ese balón que filtra Sara. Está a xerar moitos problemas agora cos deslizamentos no pivote. Ahora está Lara moito máis móvil aí no pivote. Eses deslizamentos a zona contraria ao balón que están facendo dano, como diz Dubra, a este Lavadores que vai encarar aí un novo ataque. Moi ben seguido ese balón. E falta en ataque tamén. Moi ben forzado ahora por Nerea. Que vengo, se non me equivoco, que vengo o cambio para que agora sexa Uxía que vaya a entrar aí ese extremo dereito. Balón para poñer diferencia de 2 goles, que sería máxima diferencia, volvería a máxima diferencia o marcador en caso de meter esa diferencia de 2 goles. A ver que propón o Carballal. Oye, que ben Lara aí facendo ese bloqueo. Boa defensa tamén, anticipando. Moi ben aí tamén estivo a xogadora Marta, xogadora do Lavadores. Os 2 minutos. Sí, non establecer a distancia dos 3 metros. Moi ben aí explicado polo colexado por Renzo, que non dá lugar a dúbida, e a xogadora do Carballal que admite esa exclusión. E vamos a ver agora como resolve esta superioridade, a primeira superioridade do partido para o Lavadores, que xa tiñan fixose un autopase, Alexandre. O sorte nese rexeite, nesta situación de superioridade, bueno, 9-9. Carballal que sacará a súa porteira para xogar en igualdade na pista. Bueno, riqueza para o noso balonmán, 2 equipos con diferentes propostas. E sobre todo propostas atractivas, que vamos a ver agora. Ollo que ven ese bloqueo por fora, como lle quería chegar a bola a Adriana, non hai porteira, atrévese Uxía ese lanzamento que por pouco non colleu portería, pero tiña moi boa pinta. Uxía, os saques longos de contraataque, este lanzamento ten moita capacidade para sacar en longo, non ten dúbida. Unha mágoa, non? Que se perdera polo lateral ese lanzamento polo vendo espectáculo. Esa acción non é nada doada nin para unha porteira nin para un xogador. Que ven Adriana, quería aloxar aí. Como se nota que os cámaras xa teñen reflejos, porque hoxe non xa escaparon do balón, Estaba atento, cámara. A verdad, bo lanzamento, era difícil sacar ese lanzamento arriba, dende un contra un e cerradiña, moita calidade, a pesar do fallo de lanzamento. Moi ben agora o Lavadores movendo o balón. Que ven abrindo o brazo, que ven superando a porteira Sara. E tamén Paula, que lle foi aí con todo abaixo, aí con esa perna dereita para intentar tapar o lanzamento. E tamén falábamos antes da posibilidade de porse 2 arriba a Carballal. Agora temos ao Lavadores 1 por riba. Partido de alternancias, partido bonito, Dura. Sí, a falta de 4 minutos e medio para este final de primeira metade. Recuperación para Lavadores, contraataque rápido de novo da porteira. Moi ben. Que eu creo podemos apostar a que se hai outra oportunidade de tirar de portería a portería, vai facelo. Sí. Facelo. Vai nos a dar espectáculo. Se encaramos aí, como decía Dura, últimos 4 minutos. Vemos que circula, ollo aí que Isis vai moi forzada. Cerrouse ela misma. Precipitación ahora no ataque do Carballal. Moi ben Lavadores. Creo que vai a pedir aí tempo morto por parte de Sergio Mayo. E vamos a escoitar as verbas do adestrador do Carballal. Bien.
primero. 2. Número 1. Te he dicho 5 veces, no sé cómo hago para que lo entiendas, que no fuerces los 2 para 2, que lo juegues y la sigas. Pero estás forzando, llevas 3 pérdidas, 3 abajo. Segundo, cabeza del centro, jugamos un hacer saltar. Es decir, si el pivote está al lado de Isis, vamos a jugar la permuta, Isis fija, le van a subir aquí a la que viene al medio y cuando Isis suelta el balón corremos. Vale, como Isis le sube esta y luego te va a subir a la siguiente, vas a tener mucho espacio. Claro, bien. Primera parte en posición de defensa de puta madre, ahora 3 contraataques, por favor. ¿Vale? ¿Sí? Bien, Sara, pon de lateral izquierdo, hacemos cuernos arriba con vuelta allí, ¿vale? Y hacemos el fly, ¿vale? Vas al fly. ¿Están viendo las defensoras del centro? Sí, vas al fly, ¿vale? Tú de lateral izquierdo, Eva. No, tú de central. Sí, tú. Moi ben as palabras de Sergio, que lles estaba dicindo que o problema era que se estaban enfrascando en facer ese 2 para 2 dun xeito continuo sen precisamente, pois, bueno, abrir ou buscar dun xeito máis dinámico, que en defensa estaban ben plantadas, e Valiente tamén agora marcando un procedimento para acabar en fly, a ver se funcionou a pizarra. A ver se resulta. Va a ser interesante de ver ahora. Panchi non o sabe, entón por iso podemos dicilo por aquí. Vamos aí a ese balón que non saliu. Que non saliu. Ollo aí. Ollo porque Lavadores pode se por máis 4 neste ataque. Que ven o bote moi ben a defensa de Isis. Ese balón para Adriana, que tamén o teñen moi entrenado. E moi ben a xogadora do Carballal, que pois igual que Sonia nos Lavadores, un dos grandes argumentos que ten este club vigués. Que ven aí esa impara outra vez Adriana, que se prepara para ese duelo con Uxía, que ven a supera. Bueno, a diferencia podía ser máis 4, pois volvemos a diferencia de 1. Non foi un fly, pero nin tan mal o tempo morto, non? No, só que viña de perda de balón, pero bueno. Que ven. Tal veces os tempos mortos xa solo por baixar as revolucións do equipo rival ou o momento de pedilo, pois axúdache máis que o que poidas decir ou o que poidas plantexar no mesmo tempo morto, non? Vemos agora que Alexandra que está aos mandos do Lavadores, que o Carballal plantexa aí moi ben esa defensa con Sara no avanzado. Ollo que hai un pouco de dúbida, non, polos xogadores de Nova. Adriana, que intenta roubar ese balón, sigue o pasivo, quedan 4 pases. Como ben marca. Si, puntualizaba Sergio que na defensa estaba ben, estaba a mostrar que están cómodas, que o equipo estaba facendo ben. Moi ben ese pase cara Antía, que transforma e pon ese 11-13 no marcador. E vamos a ver agora que preparan para este ataque. Non sei se volverán a arriscar que a acción do tempo morto. Eu creo que pinta ten, porque están as dúas a decir, no, tú eres aquí, eu son alá. Non sei se o terán moi claro as xogadoras. Eu creo que vai, eu creo que sí. Vamos a ver como Sara vai correr polo centro agora. Aí atendes, e que ven esa xogada, pero que parada de Uxía. Moi ben ese corte caro centro, que ven pisando completamente no giro. Moi ben ese balance defensivo ante a boa situación de ataque posicional, que era difícil de unha xogada de fly, é moi difícil replegar, porque habitualmente hai dúas xogadoras que deixas dentro da área e, bueno, pues fixou moi ben o Carballal neste caso. Pois últimos 40 segundos do encontro. O mellor Panchi que non vai poder disfrutar dese tempo morto, non? Como non remate o ataque do Carballal, que ben Sara. Aí está, falámonos que non podía disfrutar, aí vai ter o tempo morto. A oportunidade para preparar estes últimos 15 segundos.
o conxunto de Panchi. Vamos a escoitalo. Venga, tías, va. Está bien, pero estábamos 3 arriba, tenemos 2 opciones de tener situación de gol, nos precipitamos, nos replegamos, gol en contra y tal. Cabeza, ¿vale? Cabeza, por favor. Vale, jugamos con 7, último ataque, ¿vale? Último ataque. Salimos con Maya aquí abierta, ¿vale? Juega Naira aquí, no, espera, Naira central allá, Alex aquí y Candela allí, ¿vale? Sí, pivote, 1-2 en este lado, 1-2 en este lado, Antía, extremo y extremo. Lo que jugamos es lo siguiente, Naira, la juegas aquí, perdón, Naira está aquí, la juegas aquí, te vas a doble de 3, la das, cruce corto y vienes aquí para jugar esto, ¿vale? Sí, venga, vamos. Pois valente tamén Panchi, que con esa calma que lle caracteriza, non era que estuvera mal o micro, que tardou en falar el ao principio. Sí, se aporta tranquilidade ás xogadoras ante unha situación de risco de 7 para 6, moi ben falado neste caso por parte de Panchi. Bueno, vamos a ver a situación con 4 primeiras líneas, ademais novedosa. Igual que onte, aí vai corto, ese cruce corto, traslada para Maya, que se lle escapa o balón, non hai porteira. Ollo ese lanzamento que se escapa pola lateral, decíamos que era moi complicado o lanzamento, non é sinxelo, e remata esta primeira metade con 12-13 no marcador. Sí, vemos moita igualdade, os pequenos detalles son os que están a ser os protagonistas, esas pequenas perdas que moitas veces están otorgando ese tipo de contraataques para manter a igualdade un e outro equipo, e ningún equipo é capaz de establecer unha diferencia maior a hora de definir ese ataque posicional que o leve a unha diferencia de máis 3 ou máis 4 goles. E bueno, isto depáranos para nós unha interesante, emocionante segunda metade. Pois aquí vos deixamos que as imaxes deste primer tempo e volvemos tras o descanso.
estamos de volta xa con esta segunda metade que enfronta o AD Carballal e o CDC Lavadores Vigo. Tras unha primeira parte, a verdad que moi interesante, con alternancias no marcador. Vamos a ver que nos espera nesta segunda, non, Dubra? Sí, agardábamos este instante, non? O sea, xa como estábamos comentando ahora fora de micro, que foi moi boa a primeira metade, igual que a semifinal de onte por parte dos dous conxuntos. Vese que están moi motivadas, moi animadas para seguir xogando e, bueno, pois nós a seguir desfrutando os seguintes 30 minutos. Pois a piques de arrancar, collendo resina aí as últimas xogadoras. Renzo que marca o inicio. Vamos a ver que, bueno, cales foron as puntualizacións, non? Que foron indicando os adestradores as xogadoras para este segundo tempo. Segundos protocolarios de coller resina e adecuar o balón. Vemos aí como encara Sara. De novo para Lara, Eva, que é a primeira línea que está movendo constantemente Sergio Mayo. Para xogar que ben Sara aí, estaban defendendo tamén moi ben a pivote. Aí estaba Adriana Montenegro. Move Sara de novo para Eva. Están sendo ahora moi horizontal pero pouco vertical, non? Sí, bueno, está claro que volve a rotación na defensa de Lavadores, volve esa mobilidade. O sea, ahora hai físico porque vai indo descanso, entonces, bueno, pois valle costar nestes primeiros minutos un pouco máis a Carballal. Bueno, vamos a ver como se sobrepoñen a iso. Que ven Uxía aí levantándose, pedindo a afición que anime. Cando esta xogadora se levanta, a verdad que é diferencial, Sí, no, físicamente aporta moitísimo dese lateral. Moitas veces un para un, e botou de menos tamén que se atreva máis a ter este tipo de lanzamentos como de agora, non? E que pena aí que se olle facer un pequeno engano. Aerolíneas de novo. Pois algo vai facer. A ver se non lle dice nada a Sonia, porque non lle pasou a ela, Non vai a ser que se enfade. Pero moi ben agora esa conexión con Sara. Falábamos onte das capacidades dos porteiros, das porteiras, non só de parar, sino agora de sacar contraataques, de vir rápido o cambio, de cada vez teñen que enriquecer máis ese xogo que teñen. Que ben Sara, ui, eses golpes parecen un pouquiño aparatosos, moi ben a central. Vemos aí a repetición, como cambia aí, como se frena e consigue ese 7 metros que vai lanzar Nerea. Primeira mago e se lle escapa por completo a zurda do Carballal. Inicio dubitativo para o Carballal, contrario ao que nos ten acostumados tanto onte como a hoxe, dobles, efectivamente. Pois ese non, froito desas esa pequena desconexión, non, que está a sufrir agora o Carballal con eses pases imprecisos, non? O que estamos a vivir neste segundo encontro da mañán, neste terceiro e cuarto posto da categoría senior feminina. E que ben continuado, moi ben Nerea agora recuperando o balón. E poñen agora un pouquiño de pausa a ver se son capaces de facer un gol neste ataque posicional. Vemos aí agora que ven aí Lara querendo ganar cara fora. Non foi capaz. Vemos como vai aí de novo Eva buscándose un para un. Moi ben, a verdad. Moi ben frenado por Alexandra de novo Uxía. Paula aí nese centro da defensa. De novo Lara nese tiro sorpresivo, pero xa está Uxía preparada. Ollo que Alexandra mete directa. Balón para Uxía, que vai con ganas de querer apretar.
de meter con todo ese balón para adentro. Ahora non están indo a accións directas de un contra un a través do bote. O sea, non é o xogo que nos ten amosado Carballal até agora. Nesas situacións Lavadores encontrase cómodo. Vemos como agora ese movimento sen balón pois se produce non unha acción da famosa zona gris, non, aí nos 6 metros, pero esas son as accións que ten que fazer o Carballal. Se quere establecer ir a un contra un, pero sempre a través do movimento previo sin balón. Temos aí a Panchi en imaxen, preocupándose polo estado da xogadora, que parecía que despois dese golpe mareabas un pouquiño, pero repúxose perfectamente. Vamos a ver agora como descifra, non, o Carballal este pequeno momento. Pasos agora. Ollo, vaya, pase máis raro, non, que acaba de efectuar Uxía. Aí 7 metros e 2 minutos. Moito risco nese saque, tendo dúas xogadoras cerca. Bueno, un erro de miramos Uxía. aquí a xogada repetida que chega Raquel totalmente lateral nese intento de lanzamento por parte de Eva. Vamos a ver aí a Adriana como executa o lanzamento. Primer amago. Como lle foi a comer todo Uxía aí, cara adiante. Estaba preparada a porteira tamén para tentar parar ese lanzamento. Botón al medio campo, ahora do saque, non? Ahora do saque, sí. Par de imprecisións, agora as xogadoras están un pouco despistadas, non? Sí, parecía que estaba mellor os Lavadores e estes pequenos detalles que comentábamos ao final da primeira metade poden ser os que ao final decanten un encontro que está igualado, non? Pues aí esa circulación, que ven ganado cara fora, que ven Sara como o golazo de Sara, que xa onte nos amosou seus detalles de calidade, de boa xogadora. Panchi dicindo a Sara que por que seguía, non? En categorías base é algo que incidimos moito, non, os adestradores, os xogadores, que o exterior non ten que seguir, senón que ten que comunicar e subir para poder executar correctamente ese cambio de oponente. Ese erro que lle permitiu o Carballal por o 14-12-6 no marcador. Vamos a ver agora que prepara Carballal cunha xogadora menos. Perdón, Lavadores. Aí vemos a Mara Paramaya. Sonia. A recuperación de balón para Carballal. E fixeron a súa, Sonia. Quitaron aí o balón ao bote. Sara que sube o balón para Nerea, moi ben. E como mirou aí a Uxía. Menudo golazo por parte de Nerea. Moita calidade. E bueno, diferencia de un gol, aproveitando esta superioridade numérica Carballal ante o bo inicio que fixera Lavadores de segunda metade. Bueno, isto terá máxima igualdade tamén nesta segunda metade. Pois continuamos xa con esa xogadora recuperada. Ui, que ben. Non mirou aí, non se entenderon Sonia e Antía. Moi ben a falta en ataque por parte de Uxía. Sí, na primeira metade estivo a piques de sacar un par de faltas en ataque, fan un traballo moi ben, eso. Que ben ese pase de Maya. Moi ben agora Sonia aloxando o balón no fondo da portería para seguir con esa renta de 2 goles. Vamos a ver agora que nos ofrece o Carballal neste novo ataque do encontro. De novo desdobramento de extremo esquerdo, inicio do 2-2. Moi ben aí como se intenta girar. Oh, que ben aí Sara mirando, esta vez con ese
boa continuidade de balón agora. Ao final para encontrar un espazo por o extremo dereito, volta Adriana co lanzamento de 7 metros. Vamos a ver que falla a xogadora, ese amago. Pollo que no anterior foise ya baixo con toda Uxía, neste foise tamén a tapar o lado esquerdo da portería. Moitísima intención na porteira, pero está gañando eses duelos a xogadora do Carballal. Pues aí Raquel de novo, moi ben defendida pola xogadora do Carballal. Anima a afección do Lavadores agora ao seu equipo neste momento de dificultade. E vemos como aí Maya continúa que ben, Uxía está salido a punto débil. E moi ben seguido por parte dos colexiados, porque no caso de haber sido un erro o lanzamento serían 7 metros pola defensa interior, neste caso de Nerea, que estaba facendo axuda por dentro da área. Sí, bo arbitraxe, gústame, a min eu son fan desta continuidade que se aplique, que deixen sempre ver que sucede co balón, e iso fai que o noso balonmán sexa moito máis dinámico. Moi ben agora o Carballal tendo a verdad que moita calma a hora de buscar, pero falábamos, non? Lles está faltando un pouquiño de verticalidade a hora de buscar as accións. Sí, sobre todo nas accións sen balón, non? Que sexan verticales, pero que teñen que ter ese paso previo de sen balón para poder encarar. Ollo aí que está na esquina, iso vai ser casi pasivo dentro de pouco, aí o temos. Para 4 pases ata Eva co balón, que ven Uxía, ahora sí. E pisando, moi claro, 2 minutos, non, por ese lanzamento despois do pitara moito antes, creo que ten razón o colexiado neste caso. De feito é o que lle está dicindo, moito antes. A ver, Sonia tamén, eu creo que mira, podemos decir que non pisou nin a línea, porque xa meteuse ela dentro da área con esa carreira por tentar conseguir o balón. Ese lanzamento, pois ela sabe que é fora do tempo despois dese pitido do silbato. A ver como xestiona agora o Carballal esta superioridade numérica. Sí, pode ser determinante neste momento de segunda metade para recortar esta diferencia de 2 goles. Pois xa pasamos do minuto 10, estamos no minuto 11 da segunda parte, 16-18 no marcador. Que ben Sara esa continuidade. Ai, que pena, se escapou o balón. Aí a xogadora do Carballal. Vamos a ver tamén como plantexa agora esta inferioridade o Lavadores, pois para que non lle presente moito risco. Sí, unha defensa fundamental neste 5-6, poder recuperar un balón para ter un ataque máis en superioridade, o sea, veremos. Que ben. Moi ben esa xogada, e moi ben ese 7 metros conseguido por Lara. Sí, encontrou esa situación, espacio entre centrales, difícil de encontrar, non un ataque en inferioridade, pero bueno, o movimento apareceu de sorpresas en balón nesa zona verde. Paula se vai a marchar desta Final Four con 100% de acertos nos 7 metros, no caso de que este fora o último que tirou. Vemos aí están as dúas gradas facendo cánticos entre elas. Ollo que non se vai escapar ese balón, non se escapa Sara, e quen de recuperalo. Que ben agora Lara, pero eu penso que fixo o último paso ca perna dereita, creo que non foron pasos. Eu creo que tampouco, pero bueno, así non o interpretou o colexiado que situación complexa tamén, sí. De poder pitar, xa recupera Lavadores a Sonia, que se vuelve a incorporar ese extremo izquierdo. E vamos a ver agora que preparan as xogadoras de Lavadores. Aí esa circulación, no, Maya que busca, Uxía que quere seguir ese 1 para 1, balón para Raquel,
que tenta que ven roubado ese bote. Un pouco paradas agora as xogadoras do Carballal que non seguiron a bola e non puideron conectar con Nerea, que estaba bastante adiantada. Situación de superioridade para o Carballal, que se salda con un 0 a favor do Lavadores e que onte foi un factor determinante no resultado do partido contra Cangas e que hoxe pues, todo agora tamén non está a ser. Vemos aí como vai Eva, balón para Sara que busca, que ven aí Lara que quería continuar o balón, Sara de novo, Eva sigue aí, movo o balón que ven está a defender ahora os Lavadores. Ollo que vai Lara, Sara, que ven ese bloqueo, moi ben, que ven a fixo saltar a xogadora. Impresionante ese amago, esa finta a punto débil que domina Sara. E como definiu, non se puxo nerviosa tampouco, tirou aí esa vaselina para por o 17-19 no marcador. A piques de chegar a este Ecuador da segunda metade. Un 17-19 más 2 para os Lavadores. Busca Mara, moi ben aí casi rouban a bola. Moi ben a defensa por parte do Carballal. Continúa moi ben Uxía, esa finta débil, ollo Sonia que transforma. Boa continuidade, bo gol para Sonia, ben xogado por parte dos Lavadores. Vamos a ver agora se hai algún tipo de cambio, non, por parte de Sergio Mayo. Agora sí que xa penso que se está notando máis o cansancio, sobre todo as tres xogadoras de primeira línea, non? Sí, ahora vemos como parte, ahora cambio no extremo esquerdo. Falta en ataque de novo que saca Uxía. Esperaba, eu creo que ese cambio do extremo esquerdo xa facela xogar por fora para tamén, como ven de refresco, poder establecer aí alguna superioridade. Que ven Uxía e mellor a parada agora de Paula. Bueno, necesita o seu equipo neste momento a Paula. Cando xa pasamos do minuto 15 da segunda metade, a diferencia é de 3 goles a favor do Lavadores. Cambio tamén na zona do pivote para Carballal. Establece a rotación Sergio. E vemos que este equipo pode aportarlle un poquinho de frescura ahora, non? Como decías, que ben xogado e aí cara fora. Adriana, que creo que quería seguir ese balón cara a Nerea, pero non foi capaz. Vamos a ver ahora, saca a xogadora Sara, que xoga con Lara de novo. Sara outra vez que busca, que ven aí, ahora sí, con Adriana. Moi ben seguido por parte desta central, moi boa xogadora. Vemos aí Sonia. Balón para Alessandra, que quere xogar con Paula, non se levanta Uxía que penso que pensou moitas cousas. Vemos aí Nerea de novo que frena, quiere lanzar, balón aí, que paradón. Levantando a perna de Uxía, ese lanzamento de Adriana. Sí, había moitas opcións de contraataque, quizá o exceso de bote limitou as opcións. Ese lanzamento que estaba moi cerca da liña dos 6 metros a xogadora cando tivo pouco tempo de reacción para observar a porteira. Bueno, moi ben acertou neste caso Uxía. Vemos agora o Lavadores xogando moi ben as impares, que está tirando moi ben as impares agora mesmo o Carballal, e iso está facendo que Lavadores este tendo un poquinho máis de dúbida a hora de efectuar os pases ou non dalos no momento correcto. Sí, sobre todo cando o balón parte de zona dereita hacia a esquerda, pues esta situación de carecer de zurdo no lateral dereito, pues fan que esas situacións impares predominen moito máis. Moi ben Uxía, que vaya lanzamento, que éramos coñecedores da finta o punto forte, da finta o punto débil, pero vaya finta de brazo que acaba de sacar agora a xogadora de Lavadores. Facendo unha boa segunda metade con moita responsabilidade no apartado ofensivo, valente no lanzamento, no 1 contra 1.
está a repercutir no resultado a favor do seu equipo. Sale Isis ao campo por parte do Carballal. E outra vez Sara, que con esa paradiña quere superar a defensa dos Lavadores. Circula Adriana, ou quería circular pero é detida aí. Que ven Adriana. Por onde pasou ese balón, a verdade é que dá gusto madre ver. Mía, cuánta calidad. Extremo esquerdo desta calidade, valente a hora de facer a batida con pouco espazo, moi ben na definición. Xa non sabe como colocar Uxía, non? Tapou aí, meteu por aí antes. Tamén ofreceu o outro lado e foi quen de cambiar. Escapouse o último tiro da primeira metade, non? Que fora aí arriba. Pero moita variedade e moita calidad nesta xogadora do Carballal. Cuando vemos que ataca Mara de novo para Naira. Buscan as dúas xogadoras do Lavadores. Ese moi ben ese cruce con Alexandra. Trasladan aí o balón adentro. Sí, señor, moi bo gol de Marta. Boa resposta no posicional por parte de Lavadores, está a ter moi boa continuidade de lado a lado. E, bueno, vemos quen é de facer gol o Carballal para volver a esa diferencia de 2 goles. Isis que xoga ese 2-2, ahora sí que están seguindo o balón. Moi ben, volve a bola de volta para Lara, Lara para Isis, Isis que iso fixo moi ben onte. Pero hoxe Uxía está moi atenta que non pase nada. Vamos a ver agora que plantexa os Lavadores nesta subida de balón. Alexandra que traslada para Mara, que acerra moi ben aí as xogadoras do Carballal. Bola para Naira. Alexandra que Pachi non a utiliza moito no centro, pero que é unha xogadora que ordena moi ben a Sios. Moi ben agora. Esa salida, ese lanzamento que a zurda. Dicía Alexandra que se falabas antes, non, de que ao mellor Sara podría ter un desgaste por estar no central e no avanzado. Alexandra defende no 3. Non se prodiga moito un ataque tamén, seguramente por ese aspecto. Sí, tempo morto de Sergio, vamos a escoitar. Area, si tienes dudas, en la 5-1 corto te puedes hundir, ¿vale? Uxi, te vas a quedar ahora un poquito, ¿vale? Y va a entrar Ainé, ¿vale? ¿Sí? Bien. Intentamos correr la transición, ¿vale? Los extremos contraataque directo, ¿vale? Si no, igual cambiamos y hacemos un 5-1 más profundo. El tema que estamos teniendo ahora, el problema, es en el triángulo defensivo, cuando nos salen hacia un lado, no termináis ni de cambiar al oponente ni de orientadas, ¿vale? En ataque, está haciendo esta buena continuidad, ya está esperando totalmente en el corto, ¿vale? Juega a largo. Bien, vamos a jugar ahora, ¿vale? Una situación de circulación de Adriana Rial a 1 y 2, ¿vale? Para abrir el campo a Isis, ¿vale? Que vaya a por la 3, ¿vale? Y tenemos pivote aquí en 2 y 3. Si quieres, Ainé, que estás, vas a atacar, no, atacas tú. Si quieres, puedes dejar pasar a la 2, ¿vale? Y te pones en 1 y 2 y jugamos el bloqueo exterior, ¿vale? ¿Sí? Pois verbas moi claras de Sergio Mayo ás súas xogadoras para decirlles, bueno, que tamén miren un poquinho máis a porteira, que non estaba tampouco mal o que estaban a facer, para aportar un pouquiño de luz e seguramente un procedimento, unha xogada na que as xogadoras se sinten cómodas para encarar estes últimos 10 minutos con confianza. Sí, xogar alguna situación de pivote aberto, intentar separar máis a zona central para buscar algún contra un, bueno, vamos a ver como lle sale. Vemos aí a pizarra de Mayo, a ver se funciona moi ben ese bloqueo exterior de novo para Sara. E agora Uxía, que lle tapa todo ángulo largo. Moi boa parada da porteira, está en moi bons números hoxe a porteira. Ollo aí, que lle rouba o balón a Adriana. Uxía que está a ser protagonista dende a portería. Moi importante para o xogo de Lavadores, non só polo feito de parar, sino por eses contraataques que estábamos a decir.
bueno, vamos a ver de un novo ataque do Carballal, a ver esta volta como lle sale. Temos aí moi ben ese roubo no bote. Vemos agora aquí no lateral dereito a xogadora Sofía, número 98 do Lavadores. Tamén os adestradores repartindo minutos, moi ben aí Naira, que sigue con Alexandra, que filtra xa directamente para Raquel. E Sofía que fai labores defensivas para que entre Mara neste lateral dereito. Agora a ver que tal descifra aí. Moi ben a defensora, moi ben Lara, a defensora do Carballal, ofrecendo tamén ese punto débil e cerrándose despois con Isis. Sigue Nerea, que quere tentar esa pequena vaselina, e ollo que Adriana é a máis lista da clase para Sara, e tamén tenta ese lanzamento con certa calma, non? Esa pequena vaselina, ese pequeno liftado que se vai contra o largueiro. Son 3 lanzamentos desde os 6 metros nos que non é capaz de materializar o Carballal. A diferencia segue a ser de 4 goles. Neste momento a falta de 7 minutos para o final, e é importante estar agora acertado no lanzamento. Efectivamente, minimizar os erros, e vamos a ver como vai agora o Lavadores a plantexar este ataque. Se queda aí Mara medio parada, que sí, que non. Están aí os cánticos da afición do Carballal dicindo que nunca se rinde. E vemos aí a Mara que perde o balón con Adriana. Adriana que non sei se cambiou de marcha ou é que leva moitas, porque madre mía como deixou atrás as xogadoras do Lavadores para por o 20-23. Resístese Adriana a deixar escapar este encontro, quere reducir distancias, así o está a pelexar desde a zona exterior. Move o balón de novo Lavadores. Vai Mara para Alexandra, Alexandra para... Que ben para Naira, que ben xogado este desdobramento da lateral esquerdo. Comentabas que Alexandra move moi ben o equipo nesa parte ofensiva tamén, bueno, esa estrutura que propón Panchi moitas veces a desgasta en tarefas defensivas, pero con moita calidade para ordenar desde o centro do ataque tamén. Ben ese bloqueo exterior, non chegou Franco o balón cara a Adriana, que tampouco lle chegou este ben. Intenta aí Sara, moi ben Paula defendendo. Isis co balón, buscan de novo, balón para Sara, que filtra para Nerea. Ollo que están en pasivo xa, moi ben esta defensa de Lavadores. Isis que se levanta e vaya golazo, onde puxo o balón nesa escuadra. Momento de pasivo, xa non quedaba máis remedio que buscar ese lanzamento, e Panchi que antes deste minuto 25 pide tempo, o seu segundo tempo morto. Vale, venimos. Venimos. Está bien, pero por favor, no rifemos bolas. O sea, con cabeza podemos correr. Vamos a darle prioridad al rechace ahora. Primero todo el mundo al rechace, ¿vale? Y a partir de ahí después ya correremos. Que es clara, perfecta, que no la paramos. No rifamos, quedan 5 minutos, ganamos de 3. Vamos a usar la cabeza, ¿vale? ¿Sí? Y a partir de ahí, en ataque, con confianza. Cuidado con Lara do Campo, que va a buscar la falta en ataque, ¿vale? Fijar fuerte, viene, sacarla y la tenemos ahí. Buscar unos contra unos en exteriores. Podéis jugar situación de cruce cortito. Sacar fuerte de verdad, ¿vale? Ábrele que vaya a uno contra uno. Vamos. Pois Panchi transmitindo esa calma, dicindo as xogadoras que agora hai que cerrar os rexeites, sobre todo pois comentando o tema de que hai que ter calma e cabeza durante o que resta de partido. Sí, é importante eso, sobre todo os rexeites, recordar nestes minutos finais do encontro o de asegurar a bola, o sea, aí é onde podes gañar tempo de cara ao final do encontro,
Bueno, e que ven agora Naira nese 1 para 1 que fai que o Lavadores colla renta de 4. Ollo que Isis volve a lanzar. Esta vez foi unha decisión equivocada. sí, pois nada, saliulle ben o tempo morto a Panchi, deixou non moi claro ao final do tempo morto, abre para un, conseguiron meter gol, recuperar o seguinte balón e tranquilidade no ataque posicional. Vai aí Naira de novo que busca ese 1 para 1, non pode con Isis. Vemos aí xa como se dispón a sacar África. De novo Alexandra mandando que pide abrir outra vez. Abre a pelota para que vaya Mara a buscar ese 1 para 1. Que ben se lle queda pegada, robo o balón Adriana. Pero hubo golpe franco previo, levantan xa man os colexados. Vemos aí que se levanta Naira de novo, vaya blocaje. Aí o balón para África que consigue os 7 metros. Sí, efectivamente, sorte nese rexeite do blocaxe que chegou ás mans da pivote. Bueno, pues, estes 7 metros que poden ser determinantes. Espero non haber gafado a Paula, que antes dixen que iba a irse con un 100%. Que vai seguir sendo así. Volvo a repetir no caso de que este sexa o seu último 7 metros. Vamos a ver agora como Sergio Mayo volve a mover as súas fichas para o que resta do encontro. Nos vamos a ir a la 3-3, ¿vale? ¿Sí? Vamos a empezar 3-2-1, según hacen 7 o no, presionamos, ¿vale? Nos vamos a poner, las primeras líneas van a ser Isis, Eva, Adriana Rial, ¿vale? Y aquí Sarita, ¿vale? Eva, vas a lateral izquierdo, Lara, ya vamos sin cambios, ¿vale? Eva lateral izquierdo, Sara va al central y Isis lateral derecho, a jugar rápido, bien. Juega Sara lateral izquierdo, vamos a jugar un desdoblamiento, ¿vale? ¿Sí? De Eva, para que vayas a jugar al centro, pivote en 2 y 3 del lado contrario, ¿vale? ¿Sí? Botas, ¿sí? Y vas amplio por el bloqueo y jugamos el 3 pasos hacia afuera, ¿vale? ¿Sí? Eva, tú deslizas, intenta pasar por delante de la 3 que no pueda subir, ¿vale? Tú al desdoblar pasa por delante de la 3 para que no pueda subir, ¿vale? 2 y 3, ¿vale? Mantén la distancia, pues si vas muy pegada te van a hacer falta, ¿vale? Tienes que atacar y salir amplia con un par de botes, ¿vale? Va por el bloqueo. Pois as puntualizaciones que acaba de facer agora mesmo Sergio Mayo as súas xogadoras, xa indicando que van a ir sin cambios estes case pouco máis de 3 minutos que quedan para finalizar o encontro. Sí, non queda máis remedio que arriscar, non? Con esa defensa 3-3, a ver si recurta esa diferencia de 5 goles. Bueno, buscar un gol nesta situación de despois do tempo morto. Que ven Isis, e ollo ese 7 metros por defensa interior. Entendo No que salto do bloqueo. Entendo que sí, ¿no? Que ven de dentro. A ver Adriana Rial o que fai. Que vemos como anota un 7 metros máis. E falábamos pois que seguramente salir desa acción de bloqueo Paula para ese contacto con Isis ven desde dentro, pero que ven agora Mara que descubre perfectamente. Ollo aí Adriana de novo. E agora eses 2 minutos de Raquel Panchi que se lamenta porque ata os últimos 20 segundos do encontro non vai poder contar con todas as xogadoras. Vamos a ver agora un novo duelo que volve a gañar Adriana. ademais Panchi sabe esta defensa impresionante 3-3, agora mismo unha xogadora menos pode ser fundamental. Mete a Paula, mete a unha pivote para poder axudarlle co balón. Ollo que están aí ao borde, falábamos onte. Ese balón que vai coller Paula non
Un balón perdido por parte dos lavadores. Nin tan mal cando o balón chega a portería contraria. E ainda se arañan un par de segundiños. E dache tempo a ordenar un pouco esa defensa 5-0, non? Ten que pensar aí, non pasa nada aí. Sí. Ollo, vaya. Cuidado. Sí, vaya golpe e levou a xogadora na parte posterior da cabeza. O tempo que sigue correndo. Miramos aquí a repetición, levántase aí nese rexeite no pé, colle o balón Isis, lanza e aí desequilíbrase ao caer entre o chan e a zapatilla da súa compañeira. Esperamos que non sexa nada, ainda que a xogadora ten evidentes xestos de molestia, sendo atendida aí por o seu adestrador, mentras vemos a afección do Lavadores en pantalla. Algunhas das xogadas do encontro, mientras está sendo atendida a xogadora do Carballal. Creo que Sergio pues, mal me equivoco, é fisioterapeuta, non? É fisioterapeuta, así que a xogadora vai estar ben atendida. Eses pequenos latigazos cervicais, non, que hai cando pues, nesas caídas son dolorosos e sobre todo son fastidiados. Esperamos que vaya todo correctamente. Sí, é unha pena, non? O sea, ao final o que este xogo en terceiro e cuarto posto, pois que a xogadora se recupere, que este ben e que poida seguir na pista despois dos tres ataques. Non sei se chegarán a producir neste minuto e medio. Pero sí que se lle nota que ten cara de abatida, non? De que lle molesta. Unha mágoa porque os últimos goles tiveron a firma de Isis para o Carballal, como ben apuntabas, Dubra, e volve Lara ao campo. Sí, Panchi saca a Uxía ahora nesta inferioridade na zona central ante a defensa presionante. E Mayo que fai o propio pondolle a Adriana Real para evitar esas. E aí o pasivo. Moi ben a defensa do Carballal. Está apretando en contra máis non poder. Balón para Lara, Adriana. Que ben Adriana, que non se pensa, No, a falta de un minuto, diferencia de 2 goles, emoción ante a defensa presionante do Carballal. Vamos a ver agora aí eses 3 segundiños que arañan, que ven aí ollo Adriano ao bote, que é moi boa facendo iso. E xa, balón sacado. Sacan aí pedindo distancia, ollo que este balón é importante. Golpe franco, levan un pase. Aí vai o segundo. Bote aí o balón, ollo que están para xogalo moi ben Sara con esa defensa, balón que colle Mara, que vai ao poste. Xa recupera a xogadora, que ben, que lista estivo nesa acción a xogadora do Lavadores, Marta, para darlle o encontro ao seu equipo, que remata xa, e as xogadoras do Lavadores que celebran a victoria deste terceiro e cuarto posto da Final Four feminina. Antes de preparar os encontros da tarde, Dubra, un placer verte acompañándonos aquí nesta mesa de comentaristas na tarde de onte e na mañán de hoxe. Xa te vamos a liberar para que poidas disfrutar esa final das xogadoras do equipo local do Xiria. Así que un placer terte connosco. Moitas gracias, como xa dixen onte, o placer é meu. Bueno, vou a disfrutar, vou a sufrir, porque desde a grada estáse moito máis nervioso que desde abaixo. E nada, simplemente que nos queda disfrutar de 2 finales estupendas, do mellor balonmán galego do ano nesta tarde de domingo. Nada, por hacer este partido que nos amasaron ahora as xogadoras do Carballal e do Lavadores. Nada, vémonos pola tarde. Pois moitas gracias, vos deixamos agora coas imaxenes do partido e vémonos na final masculina ás 4 da tarde, que enfrentará o Balonmán Rasoeiro e a SAR, e despois a final entre
Oxiria e o Cangas. Ata logo. Bueno, agora estou aquí con Uxía. Bueno, Uxía, é que é imposible non rir contigo. Primeiro de todo, noraboa, e como falábamos ao principio, rematar esta Final Four cun bo sabor de boca. Sí, totalmente. O sea, el partido de ayer fue una pena, al final fue un partido muy reñido, pero nos vamos de otra manera ganando este tercer y cuarto puesto. A verdade é que está todo o equipo, como podemos ver, emocionadísimo. Eu non sei se isto causou aquí un demasiado entusiasmo ou que? No sé, yo tampoco sé por qué llora. Pois nada, deixámonos agora na entrega desta de detalles. E nada, non sei se queres decir algo máis, ou si, agradecer a alguén ou algo, ou decir que paren de chorar, que non saben por que choran, ou non sei. Nada, agradecer a mi equipo por haberme acogido tan bien, viniendo de otro equipo a principio de temporada, que me he sentido como en casa y que son unas grandes. ¡Y que viva UVL! ¡A tope! Rematamos. Procedemos a entregar os detalles, en este caso é o turno do cuarto clasificado desta Final Four da categoría senior feminina. Presidenta da Federación Galega de Balonmán e Bruno López, presidente da Federación Galega. Mentras se colocan as xogadoras do Carballal para facer a foto, queremos agradecer a afición de ambos os dos conxuntos como se comportaron durante este fin de semana e como animaron os equipos, e tamén lle pedimos un aplauso.
antes de rematar esta xornada matinal, porque agora é o turno de que reciban o seu detalle as terceiras clasificadas desta Final Four, o equipo CDC. Vicepresidenta da Federación Galega, e Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. O igual que cando se estaban preparando as xogadoras do Carballal, neste momento que se preparan as xogadoras do Lavadores para a foto, queremos agradecer tamén a presencia e os ánimos da xente de Lavadores que estuveron animando durante todo o fin de semana, e tamén lles pedimos un forte aplauso para a súa e lucen agora o detalle. E agora sí pedimos por favor que se xunten os dous equipos para facer a foto de familia deste último encontro da mañán. Vemos por aí como se van xuntando para deixar feita esta foto de familia, e mentras se colocan dende a Federación Galega de Balonmán, queremos agradecer aos clubs, de novo afición, familia, o esforzo por vir e sobre todo o gran fin de semana de balonmán feminino que vivimos hoxe. Forte o aplauso, moitísimas gracias a todos, e vos esperamos a partir das 4:30 para vivir as finales.